rematamos nesta sala. Aquí trouxen un conxunto de pezas, se queres un pouco máis variadas, non son tanto familia, pero están, teñen un fío de conducción que é un mundo un pouco surrealista, un pouco de onírico, non? Hai a peza no final, se chama Barco Preto, que é un homenaxe que lle fixen a un fado, se chamaba así, Barco Preto, Barco Preto, da Amalia Rodríguez.